Vamos camiño dos 5 anos da aprobación inicial do plan, en 2013. Neste tempo cambiaron moitas cousas. Cambiou parte da xente que vive en Culleredo, un municipio con un alto movimento poboacional. Cambiou xente que ten pertenzas e antes non tiña, por compra, por herdanza, por o motivo que fora, e que é posible que teña novas inquedanzas que antes non tiña. Hasta cambiou a composición do goberno municipal e hasta cambiou o alcalde. E, sobre todo, aumentou a inquedanza polo resultado das alegacións presentadas no seu día, fronte ao plan aprobado inicialmente. E cambiou tamén, polos indicios que se poden ter de forma pública, non temos outra información, que a información que é pública, cambiou, según eses indicios, o propio proxecto do PSOE, de forma importante, ampla e de cuestións moi relevantes. Todos podemos lelo, todos que estamos aquí, os que están no público e os que estamos aquí arriba, os que xa falaron e os que quedan por falar. Non podía ser de outra forma nun concello afectado por tantas restriccións que veñen das infraestructuras que cruzan o noso municipio, de máis afeccións: o aeroporto, a autovía, a autoestrada, a vía do camiño de ferro, os ríos e múltiples regatos, as implicacións medioambientais, etc. Segundo nos informa o propio goberno municipal, até 50 informes sectoriais tiveron que emitirse e valorarse ata conseguir que se cumpriran as exigencias do sector implicado. E tamén da seica 1.600 alegacións presentadas, unha alta porcentaxe delas aceptadas total ou parcialmente, máis rexeitadas, botamos esa conta no documento ese público que aludíamos antes, rexeitadas nun 43%. Por último, o documento resultante, alterado xa por toda a tramitación comentada, remítese á Dirección Xeral de Medio Ambiente para o preceptivo informe medioambiental e a verificación de que o plan se asusta ao contexto definido inicialmente por ese organismo. De todas esas revisións, e lendo o informe da Dirección Xeral de Medio Ambiente, insisto, única información pública ata agora, xunto con a información que vostedes van derivando á prensa, dedúcese que o plan, perdónenme a licencia, non o coñece nin a nai que o pareu. En este contexto, nesta incerteza, surde unha iniciativa popular que reúne 350 asignaturas, que sen ser poucas, sei que puderan ter sido máis se non tiveran desaparecido inexplicablemente os pregos de algún dos lugares de recollida. O goberno municipal xa se encargou de transmitir pola prensa que non lle daba validez. Cabe lembrarlles máis ben a vostedes que a iniciativa popular recollida na Lei de Bases do Réxime Local non deixa de ser a extensión ao mundo local da iniciativa popular recollida na Constitución, xa o mencionaron aquí, para crear leis do Estado ou, a nivel galego, no ámbito do Estatuto de Autonomía. E que as anteriores están reguladas para facilitar, mesmo aportando medios aos promotores da iniciativa, o seu desenvolvemento, non sendo así no ámbito local. É dicir, que os veciños que fixeron a recollida de asignaturas tiveron que apañarse eles mismos. Con isto queremos decir que o mérito da iniciativa veciñal, se cabe, é maior. Pero o señor alcalde responde á movilización veciñal con unha falta de respeto que non lle deberá merecer ninguén, mesmo sen prestarse a recibir a unha representación para escoitalos e dar unha resposta ás súas demandas, no sentido que está fora. Por que non o recibiu, señor alcalde? Dígalles algo, que o escoiten. Como ve, esta actitude non nos botou para atrás, máis ben ao contrario. Posto que se transparencia pedían, transparencia siguen pedindo, e agora con máis motivos. Lembre, señor alcalde, que tivo que ser este voceiro do BNG quen lle requerira por escrito, quen lle requerira o escrito dun grupo de veciñas e veciños dirixido a todos os grupos políticos, e que 15 días despois da súa presentación, pareceme recordar que no mes de xaneiro, aínda non fora entregado
aos destinatarios. Vostede puso de excusa en aquel momento problemas no rexistro. Temos aquí a señora secretaria, responsable do servicio do rexistro, que podría informarnos da veracidade desa excusa. O colectivo de veciños e veciñas ten enfatizado, ao igual que os grupos que trasladamos a proposta, que coñecemos a importancia de que Colleredo conte con un PSON, que nos permita ter a certeza de como queremos medrar como municipio. Pero eso non pode ser un cheque en branco. Desde logo, desde BNG non lle vamos dar. Para que se teña que aprobar sen máis e sen o coñecemento veciñal, sen a transparencia que lle corresponde a un documento tan trascendente. Con isto, señor alcalde, queremos facer valer a petición, que a petición veciñal é mensurada, xusta e oportuna. Non ten nada de particular que un plan de un concello con tantas particularidades, como expliquei antes, non se limite á generalidade de tramitación que exixe a legislación. Xa sabemos que cumple as tramitacións, faltaría máis que non cumplira, pero estamos dicindo que este último trámite botou 5 anos, que ten Colleredo ten unhas características que non teñen moitos outros concellos, eu diría que casi ningún en toda Galicia, e que, por tanto, a tramitación vai un pouco máis alá. Vostedes deberían entendelo así. Todos os grupos representados nesta corporación deberían entendelo así. Non todos os concellos están atravesados simultaneamente pola vía do tren, pola autostrada, pola autovía, polo aeroporto. Ten costa, ten ríos, ten montaña, ten patrimonio, etc. Non debemos ver iso como un problema, debemos verlo como unha oportunidade. Debemos abordalo de forma que saibamos aproveitar as potencialidades e superar as debilidades. E para iso precisanse todas as opinións, todos os ollos que o supervisen. E unha cousa máis, non debemos esquecer a sustentabilidade social cos temas relacionados coa corrupción, que tan a miúdo foi aparellado co urbanismo. Non é unha cuestión menor. A transparencia que lle demandamos colaboraría a despexar dúbidas acerca disto. Sumaría na vez de restar, como vostedes din tantas veces. O plan debe aprobarse cando se suscite o acordo ao seu redor. O seu grupo político, señor alcalde, levaba como leva nas eleccións de 2015 gobernar para a maioría. Curioso eslogan. Nós pregámosles que gobernen para todos e todas, que intenten conciliar o interese común. Pero, despois de todo o que acabo de referir respecto da proposta popular, o BNG tamén ten cuestións que incorporar a esta argumentación veciñal sobre a falla de transparencia. En varias ocasións temos coitado falar de convenios urbanísticos aos que hai que darlle cumprimento a través do PSON. A evidencia máis palpable foi cando o Concello de Colleredo foi condenado a pagar 1.560.000 euros nunha sentencia judicial por unha permuta incumprida dun convenio urbanístico por unha parcela para o Colexio Ría do Burgo. Hai máis indicios e descoñecemos cantos pode haber sen indicios dos que teñamos constancia. Temos solicitado, insisto, de forma reiterada, e despois dignos que somos pesados e que repetimos as nosas solicitudes, o acceso á totalidade dos convenios urbanísticos. É unha información trascendental para coñecer as que hipotecas ten este goberno municipal da mesma cor durante máis de 3 décadas, e do que é herdeiro o actual alcalde. A resposta sempre foi acalada. Tivemos que chegar a demandalo á valedora do pobo. E cal foi a nosa sorpresa cando a valedora nos comunica 2 meses máis tarde que ten que volver requerirlo porque non lle atenden á súa solicitude, incumprindo a lei, esta vez sí. É unha obriga que debe ser sagrada para calquera administración, e máis que esta está nun momento tan delicado como a tramitación dun PSON. Por tanto, o BNG súmase e traslada a petición veciñal dunha exposición pública do PSON. Señores concelleiros dos distintos grupos políticos, a veciñanza quixo unha representación sumamente plural, até o punto de que hai representadas 6 forzas políticas en esta corporación e unha concelleira non adscrita. Penso que non me equivoco se digo que era unha cuestión transversal a todos os grupos aquí representados, unha administración e un goberno transparente. Non era exclusivo de ningún de nós. Todos o decíamos. Agora temos a ocasión, todos, de demostrar aquí no plenario da corporación, coa veciñanza presente, que
non debería haber ningún obstáculo para que o que son sexa amosado públicamente, ao mesmo tempo que se nos amosa aos grupos políticos para o seu coñecemento e toma de consideración. Respecto da súa aprobación no momento en que proceda. Por tanto, prégolles, tomándolle a palabra a veciñanza organizada que nos traslada esta proposta e no noso tamén o apoio a unha nova exposición pública do documento do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Moitas gracias.